Hola, hola a todos e a todas. Que tal? Que tal estades? Eu estou aquí en Ferrol, na miña casa. Levo aquí xa dende o venres. E bueno, teño xa gana de volver a veros, de estar no cole, de estar todos xuntos. Pero bueno, agora é moi importante que quedemos na casa. Que esteamos en casa, que esteamos ca nosa familia, para evitar que este virus se propague. Entón, acordádevos, quedade na casa, por favor. Quero aproveitar este vídeo para mandaros un saludiño a todo o mundo e para contarvos un pouco o que estou facendo estes días. Estes días estou aproveitando para estudar, para facer cousas que me gustan, como por exemplo ler, que nunca teño tempo, preparar cousiñas para cando volvamos ao cole, corrixir exames, xa sabedes. Bueno, xa saben os meus que exames son. E bueno, e pouco máis. Ai, sí, que non se me esqueza. Xa vos dixen moitas veces que son de Ferrol, e en Ferrol pois vivimos preto do mar. E dende a miña casa vémolo, así que gustaríame compartilo con vosco, que vos parece? Mirad. Aquí temos as grúas. Isto forma parte da ría de Ferrol. E nada, hoxe está un pouquiño desanxelado porque hai pouca xente traballando, porque están todos e todas quedando na casa. E bueno, é pouco máis que ensinarvos. Se fago outro vídeo, enseñovos a miña habitación. Que seguro que polo menos é curioso. Bueno, pois nada. Vémonos a volta.